Este é un vídeo de repaso de todo o material e textos que estivemos vendo dende o principio do curso na materia de Filosofía e Crítica da Cultura do grado de Difusión Cultural da Facultade de Humanidades da USC de Lugo. Nel vou a facer unha simplificación, vou ir moi rápido tratando de centrarme nos elementos que cada un dos 7 temas que fomos desenvolvendo, que tiveron un percorrido así máis ou menos histórico, dos elementos fundamentais, centrándonos no fío que conteñen todos estes temas en torno á filosofía e crítica do concepto de cultura. O inicio do noso percorrido foi unha introducción ao primeiro tema de aproximación á etimoloxía do concepto de cultura, de cures, e como máis ou menos foi evolucionando ao longo do tempo. Basicamente hai como tres grandes conceptos que encerra o concepto de cultura, grandes ideas. Por un lado está a oposición entre natureza e cultura, que xa os gregos planteaban. Algún xeito sería as leis da natureza, a physis, e o nomos, a lei da cidade, a cultura, donde de algún xeito a cultura sería algo propio, este sería un segundo gran significado, e específico do ser humano, algo que conlevaría un agregado de elementos que incluirían a tecnoloxía, por exemplo, a escritura, o arado, mil cousas que forman parte da cultura, do cultivo que o ser humano fai para diferenciarse do ser animal, a natureza que o constitúe. E logo habería un terceiro elemento que está relacionado con estes dous, que sería o concepto de cultura, xa máis moderno, como civilización, como racionalización, como progreso, como posibilidade de mellorar ata o infinito, coa razón ou coa posibilidade de cambiar as cousas, cambiar a propia natureza animal do ser humano. De algún xeito, este último concepto deu lugar á aparición, que xa existe en Grecia, unha crítica ao propio concepto de cultura, que vai a ser quizás o primeiro en plantexarla Rousseau, pero que está implícita en moitos dos significados que estivemos vendo de cultura ao longo de toda a historia que analizamos. Por lo tanto, teríamos a cultura como a oposición frente á natureza, a cultura como algo que é un cultivo e a cultura, de alguna maneira, como civilización, que dará lugar á crítica. E aí surdiría, por exemplo, dentro xa do século XIX, o capitalismo, o relativismo cultural como un dos elementos que atinsen o que falarían desa crítica, porque existen non unha soa cultura, sino múltiples culturas. Un segundo paso que vimos no segundo tema fundamental do curso foi as versións críticas máis clásicas que van a constituir o corazón das críticas á cultura que se dan xa no século XX e XXI. A primeira delas é a crítica á cultura dende o marxismo. Non vou ofrecer unha versión simplificada do que vimos no temario, pero vamos hai, digamos, o Marx dos libros que vai evolucionando o seu concepto de ideoloxía e de cultura con moita máis diversidade que o que é a visión do marxismo, quizás un pouco transgiversada do materialismo histórico. O que esta versión que é máis popular, e que vou a remitirme aquí hoxe, é a versión da cultura como ideoloxía, como parte da ideoloxía. Desde este punto de vista, de alguna maneira, e introduce unha crítica á cultura, sospeita da cultura, de algún xeito a cultura sería como un subproducto do sistema material de produción, do que Marx chama infraestructura. De tal xeito que cada cultura, cada sistema de produción, cada que produce unha cultura, sería de alguna maneira unha maneira de adormecer, de manter o sistema de produción no que existe nese momento. A cultura de alguna maneira será criticada por o materialismo histórico marxista como un elemento ideolóxico de que de algún xeito mantén, reproduce e legitima o sistema de produción que no fondo a propia sociedade non quere que se saiba como é, de tal xeito que no capitalismo a idea da propiedade privada, a idea de que o beneficio do traballo, a apropiación da plusvalía é algo lexítimo, que estaría nas leis, na cultura xeral, a idea actual de que o paro é algo que hai que combatir, que é algo que é malo, todas estas ideas sobre como e por que existe a forma de vida que temos formarían parte da cultura de cada época, de tal xeito que Marx o que fai é unha crítica á ideoloxía propoñendo que nos concienciemos para tratar de cambiar, sería o que diría el no seu manifesto comunista. De
De algún xeito, o materialismo histórico fai un determinismo económico que xenera que a cultura, como parte da ideoloxía, só sea unha forma de manter o sistema de explotación do capitalismo, mantelo, justificalo e legitimalo. O que teríamos que facer é cambiar ese sistema, concienciarnos de como funciona para non permitir que siga existindo. Un segundo autor que vimos como crítico do concepto de cultura marxista, herdeiro da versión da ideoloxía que acabamos de explicar, é o italiano Gramsci. O que Gramsci nos propón, o corazón do seu pensamento está no concepto de hegemonía. De algún xeito, Gramsci se plantea toda a súa filosofía, se podía interpretar así, como un intento de comprender como a gran forza obreira que el constatou que tiña os movimentos sindicais en Italia, como foi, de algún xeito, domada e mantida para que as cousas non cambiaran. De algún xeito, el entende que a cultura, entendida como o sistema de valores que existe nunha sociedade que impón unha determinada forma de explotación, de alguna forma a cultura é a forma de xenerar unha hegemonía, unha legitimidade, un consenso espontáneo que é expresión do poder, para que non nos demos conta e miremos realmente como funciona. O que Gramsci nos propón é que a cultura é a determinación do sistema capitalista que produce o sistema, o sentido común, e non cuestionamos as cousas porque son o legítimo, o hegemónico. O que el propón é que ten que haber un cambio cultural. De alguna maneira, os que el chama os intelectuais orgánicos teñen que construir novos consensos. Aí estará a súa crítica esencial ao concepto de a forma de entender a cultura da sociedade capitalista. O terceiro autor básico que vimos como crítico do concepto de cultura foi Sigmund Freud. Este señor, este psicoanalista, fundador do psicoanálisis, plantea unha visión moi interesante do que é a cultura. Para ele, a cultura é, de alguna maneira, a doma dos elementos máis instintivos da sexualidade e da violencia que nos constitúen a cada un de nós. A través do complexo de Edipo e ao longo da súa biografía e bibliografía foi variando un pouco as tópicas de como funciona o noso psiquismo, pero a través do complexo de Edipo, de alguna maneira, a sociedade nos logra a cada un de nós conquistar, nos logra domar para que reprimamos o deseo sexual que está sempre alimentándonos, a nosa vitalidade, a nosa elemento, o instinto vital. Pero tamén domina a través dese complexo de Edipo a nosa pulsión pola violencia, o thanatos, que en alguna das tópicas aparece, creando o que Freud chama o superego, unha especie de gran hermano que nos controla dentro de cada un de nós, individual, dentro da nosa psique, e que, de alguna maneira, esa control, esa doma dos instintos máis básicos é o que constitúe a cultura. No seu libro, O malestar da cultura, el sinala un aspecto moi interesante, e que esta doma ten que facerse unha e outra vez, é un constante proceso que, según Freud, se constitúe na nosa infancia, pero que ao longo da nosa vida ten que volver a repetirse. Temos que estar sempre domando, repetindo, volvendo a domar todos os instintos de sexualidade e de violencia. De algún xeito, por iso lle chaman malestar da cultura, porque a cultura é contradictoria e nunca logra esa doma. É unha doma, no fondo, para Freud, imposible. De alguna maneira, tamén abre a posibilidade de relecturas, de transformacións, de curas, para aquelas formas de doma que foron excesivas, que será por onde camina o psicoanálisis, pero tamén abre a posibilidade de que surdan formas creativas non da cultura anterior na que esa doma se dé de xeitos distintos. Freud creou unha cultura freudiana que o empapou todo. A maneira de entender as cousas de Freud está dentro da nosa maneira do mundo día a día, a través das películas, a través dos libros e a través de mil e un medios. Vimos, ademais, tres autores que constitúen o que se chama a teoría crítica ou Escola de Frankfurt. Primeiro Adorno e Horkheimer, que no seu libro Dialéctica da Ilustración van no século XX a plantear unha revisión do marxismo xa no século posterior, no século que viviu a Segunda Guerra Mundial. Para estes autores, a técnica, a tecnoloxía utilizada para fabricar a bomba atómica, a ciencia, a tecnoloxía fabricada e utilizada nos campos de concentración son produtos do movimento da dialéctica da ilustración. De alguna maneira, a cultura
é a masilla para estes autores que de alguna maneira nos disciplina e nos mantén tranquilos e complementa os traballos que o capitalismo, que utiliza a tecnoloxía como un instrumento para fabricar produtos e vendernos, e a cultura de alguna maneira oculta todo. Eles van a propoñer que a solución é o que chamaron a teoría crítica, unha crítica da cultura, darnos conta, nun sentido moi marxista, da explotación na que vivimos e comprender de onde veñen todos esos produtos e darnos conta sobre todo de que parte da razón da ilustración foi a culpable ou a responsable de producir os campos de exterminio e as bombas atómicas, propoñendo como unha reforma da racionalidade, unha razón crítica frente a unha razón tradicional. Neste sentido, Adorno propón o que ele chama a industria cultural. É a industria, pero non para producir coches ou cohetes, sino a industria que produce cultura. É o análisis da arte, que según Adorno perdeu a liberdade e a posibilidade de liberarnos, porque o arte perdeu a autonomía e se convertiu en un elemento máis, a través da industria cultural, da producción. É dicir, se produce cultura non para liberar ao hombre, non para facelo máis autónomo. Se produce cultura para adormilalo, para que non entende, non comprenda o sistema de produción que mantén un sistema de explotación. O que, de algún xeito, a industria cultural fai é xenerar cultura só para beneficio, só para producir produtos. De alguna maneira se convertiu en un elemento máis do sistema productivo capitalista. O que Adorno vai propoñer é que debemos abandonar nese uso da cultura que é instrumental, so beneficio, só para adormecernos e darnos conta, ele exixe que a cultura é unha crítica social, é dicir, que nos permita comprender, non ocultar o sistema de explotación no que vivimos. A cultura necesariamente ten que ser crítica, porque senón non é posible nada máis que como unha justificación de Auschwitz e, de alguna maneira, unha justificación da barbarie. A cultura ten que ser algo máis, propón Adorno. Dentro da Escola de Frankfurt se debe meter tamén a Marcuse, un autor que afirma, fai unha síntesis entre o concepto de cultura marxista e o concepto de cultura freudiana. Para Marcuse, e que foi un dos políticos, ou se queres ideólogos do que se chamou Maio do 68, para Marcuse a cultura do capitalismo é represiva, pero é posible, según el, e aí estaría a súa aportación máis freudiana de abrir as posibilidades da cultura, non só criticar no sentido de que mantén o capitalismo, é posible crear novas formas de transformar o psiquismo da represión que normalmente a cultura conleva. De alguna maneira, el propón que a cultura o único ao que se dedica é afirmar a realidade tal e como é para que non nos demos conta do que a realidade é realmente. Pero no seu análisis, que é moi freudiano, podemos cambiar, reconstruir o noso psiquismo nunha visión que non sea tan represiva, na que non se manteña de algún xeito a represión co que o capitalismo nos educa. De alguna maneira, nesa tesis de Fallo Amor en unha guerra, moi dos anos 60, dos 68, que este autor representou, a súa teoría o que propón é que de alguna maneira podemos construir novas formas de cultura, cambiar o sistema se somos conscientes dos procesos cos que nos reprimen. O seguinte paso que vimos foi estudiar o que se chamaron os estudios culturais no Reino Unido, cos autores como Howard e Williams. O que estes plantean é un marxismo crítico do século XX, pero producto da xeneración tras a Segunda Guerra Mundial no Reino Unido. Todos eles pertencían á clase obreira e sobreviviron gracias ás axudas que o Estado de Bienestar lles deu, se educaron, pero se deron conta que a educación, a alfabetización da maior cantidade de xente posible da poboación non conleva automáticamente a liberación, a igualdade para todos. Entón, nos estudios culturais, eles van a propoñer, aunque van a propoñer aspectos positivos desa liberación, van a propoñer e analizar por que eso sucede, un pouco moi influenciados por Gramsci e o dilema que se plantexaba, que veíamos que se plantexaba. O que van a propoñer é que a cultura é o que lle dá, dentro de cada sociedade, sentido á realidade na que vivimos. Son os valores, as prácticas sociais compartidas, un área común de significados e interaccións. Eles van a analizar e van a entender o concepto de texto non só como os textos escritos, sino como
os documentos, os documentais que salen nos medios de comunicación. Van a analizar a comunicación de masas como unha especie de mediadora na que as prácticas sociais se difunden. E van a, sobre todo, analizar a cultura como un mecanismo de resistencia. A cultura non só reprime, non só oculta un sentido que tamén aportaban, aunque non con tanto interés ou con tanto análisis como van a facer os estudios culturais na Escola de Frankfurt, da que se viron influídos. A cultura ofrece mecanismos de resistencia, non permite só someternos, sino que na arte popular que se van a propoñer a analizar nos estudos culturais se ven elementos onde a cultura ten plasticidade e ofrece unha maior complexidade que de alguna maneira nos permite decir que non podemos predecir como vai a ser o futuro, porque o futuro e dentro da cultura esos valores que constitúen a cultura, da cultura popular, van a poder renegociarse, cambiar. De alguna maneira, a alfabetización na gran cantidad de poboación ten elementos positivos, é o que máis ou menos se podría extraer da súa visión. A cultura non só é represión, tamén fomenta, dá posibilidades que ele analiza nos seus estudios, nos estudos culturais. Dentro desta mesma liña, Thompson e Hall nos plantean, simplificando moito, que na cultura non todo é dominación, aínda que na cultura teña moito que ver todas as decisións políticas, toda a cultura ten elementos políticos, eles van a ver que teñen elementos políticos de represión, de dominación do elemento capitalista, da sociedade capitalista que impón a súa visión, como nos decía Marx, e legitima as cousas. Pero van a ver, Hall, por exemplo, vai estudiar nas artes populares formas de resistencia, formas de cambio, formas de negociación. O seu énfasis e a súa aportación vai estar nese sentido. É dicir, a cultura non só mantén a represión, mantén a explotación, sino que ten unha capacidade creativa, activa, de protesta. Dentro das culturas de masas hai formas de protesta. Quizás este sea o elemento máis interesante, máis creativo, máis novo do que se chamaron os estudos culturais que estivemos analizando. A seguinte visión crítica co concepto de cultura que vimos foron os estudios coloniais ou subalternos. O que se plantea nesta corriente, que é máis cercana no tempo a nós, é, basicamente, se parte dun feito. Existen infinidade de culturas, non só unha, e existe, de alguna maneira, un dilema dende a aparición da filosofía entre se esas culturas poden vivir xuntas, de forma armoniosa, ou existe un conflicto permanente entre elas. O que estivemos vendo foron 8 conceptos asociados a resposta a esta pregunta: conflicto cultural ou posibilidade de convivencia entre as múltiplas culturas que de feito existen. A primeira resposta é a resposta do racismo. É dicir, existe unha soa cultura que é a superior e o resto son subculturas. De alguna maneira, nesta visión que é moi dominante, sigue existindo, está asociado ao colonialismo europeo e o que entende que hai unha cultura que é a que de verdade, a propia, a miña, e as outras son as non válidas. Normalmente o racismo é o racismo blanco europeo, pero todas as culturas teñen un componente etnocéntrico, racista, onde o seu forma de ver as cousas é a única e o resto son todas equivocadas. A miña tortilla de patatas é a mellor e o resto non vale. A segunda postura nesta conflicto ou coexistencia entre a existencia de moitas culturas é o que chamamos asimilación. De alguna maneira, existe unha cultura superior o dominante que de alguna maneira asimila ou se acaba impoñendo as outras. Unha terceira postura sería a integración, onde hai unha cultura que incorpora as outras, as diferentes. Asimilación e integración poden ser unha mesma cousa, poden ir coordinadas e están relacionadas co racismo. Unha cuarta forma de respostar esta pregunta sería o que chamamos multiculturalidade, donde cada cultura sería como un compartirse unha especie de habitación estanca e cada as culturas subsisten, pero cada unha separada das outras. Según Zizek, vimos que esta maneira aparentemente progresista de entender a diversidade cultural, según Zizek, é unha defensa etnocentrista e racista, que de alguna maneira, según Zizek, consolida e justifica a globalización capitalista existente. Unha quinta forma de entender este conflicto cultural, ou a multiplicidade cultural, conflicto ou paz, se é posible, sería o que se chama interculturalidade, onde valoraríamos positivamente a pluralidade de culturas distintas. O concepto de globalización é outro feito. Hoxe en día
estamos dominados, de outra maneira de analizar este mesmo dilema, estamos dominados por unha posibilidade de ter información e de intercambiar produtos a nivel global. Isto conleva que hai alguna cultura que trate de impoñerse as demais e moitas outras están perdendo, serían produtos da globalización. A globalización nos plantexa o feito de que todas esas culturas, que son un feito que existen moitas, están hoxe en día en condicións diferentes a como estaban no colonialismo do século XIX. Unha sétima postura en torno a este conflicto sería a transculturalidade, onde cada cultura contén dentro de sí, sería un análisis onde cada cultura contén dentro de sí todas e cada unha das restos de culturas, porque sempre existiu un trasvase entre elas. Un octavo concepto que estivemos vendo sería o que se chamou relativismo cultural. Estaría relacionado coa multiculturalidade, está moi asociado ao que se chama antropoloxía cultural. O que ven a defender é que cada cultura é válida ou universal dentro de sí mesma e non é comparable, se poden comparar, pero non son valorables en un mesmo raseio. Serían como visións, perspectivas do mundo diferentes que non son, no fondo, moi compatibles unas con outras. Hai moitas críticas a esta visión do relativismo cultural da antropoloxía como unha forma na que o colonialismo obtivo información sobre as distintas culturas para logo poder colonizarlas mellor. Neste dilema que analizamos en 8 conceptos distintos é onde surde, onde se tematiza o que se chamaron os estudios postcoloniais, os estudios subalternos de Fanon e Say, e nun exemplo que vimos que analizábamos desde esta perspectiva a visión que se ten dos galegos dende fora. O que ven a aportar os estudios postcoloniais e subalternos é unha relectura do que sucedeu tras a descolonización. De alguna maneira, os autores como Say e Fanon, que viven ou son procedentes de colonias inglesas, teñen unha dualidade. Por un lado, foron educados na cultura inglesa, pero ao mesmo tempo tiñan elementos que veñen do pasado, pero que para eles eran presentes das culturas locais. O que van a facer é desmontar as teorías mediante as que se colonizaban e interpretaban o mundo dentro do colonialismo e ofrecer historias, visións distintas das culturas locais e tamén da propia cultura colonial, para ofrecer, de alguna maneira, como foron os mecanismos de resistencia á colonización que sempre existiron e que moitas veces non se viron. Neste sentido, vimos un artigo dunha autora moi interesante onde analiza como a visión que se ten dos galegos é unha visión sentimental, onde se utiliza a terra meiga, a visión celta dos nosos ancestros como unha maneira de colonizarnos a través desa sensibilidad que se nos atribúe aos galegos. O que esta autora propón dentro do abanico do que serían os estudios postculturais ou subalternos é unha relectura, unha deconstrucción dese imaginario do galego, ofrecendo que moitas veces en ese non saber se subimos ou baixamos, os galegos somos moito máis inteligentes que os que supostamente nos colonizan, ofrecendo resistencia ao mesmo tempo que mantemos o propio. O seguinte análisis que fixemos foi das críticas á cultura dende o feminismo e dividimos en 2 grandes períodos, simplificar agora para este resumen. Por un lado estaría o que se chamaron os feminismos da igualdade, que serían esta segunda onda ou oleada do feminismo, ata Simone de Beauvoir, pode que tamén a terceira onda, no que se defendeu é que a cultura, tal e como é transmitida en cada sociedade de todos os humanos, foi unha cultura machista, unha cultura que fundamenta a súa existencia na proliferación, mantimento e reproducción do patriarcado, como justificación dos dereitos da mitade da poboación, os varóns, sobre a outra mitade da poboación. O que viñeron a defender os feminismos, que estarían moi ben expresados na frase de Simone de Beauvoir, non se nace muller, sino que se crece, é dicir, a visión da sexualidade é produto da cultura, e aquí surdiría a diferencia entre sexo e xénero. O que ven a defender o feminismo é que necesitamos cambiar eso, que hai que cambiar e loitar, sobre todo a nivel legal, pola igualdade entre varóns e féminas. O que o feminismo da igualdade defendeu, dende as sufraxistas, as ilustradas ou a Simone de Beauvoir, foi a necesidade de ser conscientes de que a cultura na que nos educan en cada sociedade é unha cultura que fundamenta as bases do patriarcado. A cultura é patriarcal, tal xeito que nos
ensinan a ser homes ou mulleres en función dunha explotación permanente da mitad da poboación, facendo desa explotación algo natural, como se fora algo natural e non unha construcción. O feminismo loita, dende o principio, por lograr a igualdade entre os sexos, a igualdade entre os xéneros. Un segundo grupo de feminismos que estivemos estudiando os podemos englobar dentro do que se chamou o feminismo da diferencia. A primeira onda de feminismo loitou polos dereitos legais das mulleres. Unha vez conseguidos, moitas das pensadoras feministas, conseguidos entre comillas, empezaron a pensar que a igualdade legal non era suficiente e que a igualdade legal non traía realmente unha igualdade, sino que había desigualdades que se tiñan mantido sin que fora fácil cambialas. Entón surdiu un montón de teorías, de críticas da cultura, incluso da propia cultura feminista, e empezaron a afirmar que non é que seamos iguais, sino que teñamos que ser iguais en dereitos, sino que temos que partir de que varóns e femias somos distintos. E empezaron a tratar de analizar dende esa perspectiva como era a experiencia de ser muller. Defenderon que había moitas formas de ser muller e que había tamén moitos feminismos. Se afirmou que o feminismo das épocas anteriores era moi eurocéntrico, moi blanco, e apareceron formas de feminismo que reivindicaban a imaxe do que ser muller diferente desa imaxe que transmitía Simone de Beauvoir, por exemplo. Feminismo negro, e empezaron a surgir feminismos que reivindicaban visións do xénero e do sexo completamente diferentes. Feminismos desde a experiencia da homosexualidade, da transexualidade, da sexualidade queer. Interesante tamén unha aportación que fixeron é o que se chama interseccionalidade. Se deron conta de que a desigualdade moitas veces era unha superposición da desigualdade provinte do xénero, da atribución de como ten que ser a muller, pero tamén a clase social, a raza, onde se superponen distintas seccións, interseccionalidade, e explicarían por que a desigualdade sigue existindo. Por tanto, o feminismo da diferencia se pode resumir de algún xeito dicindo que a cultura nos fai ou nos defende como iguais cando somos realmente diferentes. Só aí, cando nos demos conta, podremos construir unha sociedade real, moito máis cercana a unha igualdade soñada. Dentro deste feminismo da diferenza, hai unha autora, Butler, que propone unha interpretación moi interesante, moi suxerente do feminismo. Para ela, o sexo e o xénero se construen, pero se construen por unha repetición permanente coa que repetimos roles, preformamos de ela roles, actuamos sobre roles que constantemente construen a nosa identidade. Roles que podemos cambiar, que podemos manter, que podemos negociar. Esos roles son os que generan as expectativas nas que o sexo e o xénero se construen en base á cultura, se os roles son os tradicionais, ou en base a formas diferentes, abertas de cambiar as cousas. De algún xeito, e ela se centra e propón que debemos analizar as identidades non aceptadas, as identidades nos márgenes. Por iso se lle soe atribuir como unha ideóloga do movimento queer. Pero o que ela nos propón a nivel da nosa crítica á cultura é que a cultura non é algo que surda e que este aí e sempre sea así, sino que se negocia a través de accións, a través de preformacións. É dicir, eu son profesor e son un tipo determinado de profesor porque actúo como un determinado tipo de profesor. Son muller, un determinado tipo de muller ou de varón porque actúo como un determinado tipo de home ou de varón. Moi interesante a súa crítica á cultura e a plasticidade que nos aporta, sobre todo a crítica ás visións tradicionais da cultura, tanto as que decían que tiñamos que ir por un determinado rego, como aquelas que nos decían que a cultura era unha cárcel e non había posibilidades de cambiarla. Quizás aí este o elemento máis interesante, creatividade de cada de cada cultura, de cada sociedade que aporta Butler. O último elemento que estivemos vendo no noso temario, na nosa asignatura, na nosa materia, foi a posmodernidade e a cultura. A posmodernidade é un concepto un tanto denigrado. Eu creo que aporta bastantes cousas, sobre todo se lees os autores que estivemos analizando e algúns outros. Porque a posmodernidade é o intento de comprender a cultura no momento presente. E a filosofía a veces se centra demasiado en historias da filosofía pasada, se non mira o que os pensadores do momento están aportando. A
Ainda que algún dos autores que analizamos son antigos, comparado coa realidade que vivimos hoxe en día do virus, pero aportan elementos esenciais para prestar ao noso presente. Basicamente, a posmodernidade ten como dúas posibles visións que analizamos a través de distintos autores. A posmodernidade mirada como aquilo que máis aló da modernidade, máis aló da historia, máis aló da cultura, superación dos conceptos do xeito, de verdade, como se hubiera unha poscultura, unha posverdade, e aí habría un montón de autores que irían por ese camiño. Ou simplemente outra aportación ou interpretación do que significa posmodernidade é aquilo que veu despois da modernidade, con elementos da propia modernidade. E necesitamos comprender como determinadas tecnoloxías como o cine e a televisión e hoxe en día a internet e a superconectividade na que vivimos, que produtos ou que consecuencias teñen para a nosa vida. Algunas desas consecuencias positivas, como sinalan algúns dos autores que leímos, e outras moi criticables e moi negativas, pero nunca só unha e nunca só a outra. Neste sentido de comprender a posmodernidade e a cultura actual, hai un autor, Dubord, no seu libro Sociedade do Espectáculo, que normalmente pasa desapercibido dentro da historia da filosofía que se ensina. Este señor, nos anos 60, nos propón un análisis no seu libro, a través das tesis que plantexa, da sociedade producto da proliferación das cámaras, da televisión e do cine. Para el, xa non vivimos na realidade que vemos, sino que vivimos unha realidade que non existe. Vivimos unha realidade que está mediada a través das imaxes, unha realidade que está mediada a través das imaxes coas reglas do capitalismo do comercio, coas reglas do capitalismo de consumo. Porque o que a sociedade do espectáculo, según Dubord plantexa, é unha sociedade individualista onde cada ser humano se convertiu en algo que só busca ter, comprar, e o resto non importa. O que vemos, o que somos, ten que ser espectáculo para que se poda vender, para que se poda ter. De alguna maneira, a sociedade do espectáculo multiplicada por 1000 con internet e as posibilidades das cámaras de hoxe en día e os teléfonos, sería unha sociedade na que a realidade é espectáculo ou non é. Plantexa no seu libro unha crítica, uns elementos de crítica a esa realidade do consumo a través das imágenes moi interesantes para entender o momento presente e a posmodernidade na que vivimos. A postura de Lipovetsky analizaba as consecuencias de vivir todo a través das pantallas, algo que nesta situación de enclaustramento na que vivimos é perfectamente entendible. Todo é a través das pantallas, dos móviles, da televisión, dos ordenadores. O home é un home pantalla, o mundo é un mundo a través das pantallas. A realidade é a realidade que vemos a través das pantallas, con elementos que Lipovetsky critica e elementos tamén positivos. Quizáis a postura máis analítica, máis positiva e negativa do que sería a posmodernidade sería o análisis do francés Lévy falando da cibercultura, donde de algún xeito nos sinala como a posmodernidade é simplemente a materialización dos ideais da modernidade, da ilustración, con elementos que transforman o mundo con aspectos moi positivos, ocultan o mundo da explotación no que vivimos, pero que tamén permiten posibilidades de liberación que antes non existían. Entón, a visión da posmodernidade quedaría estruturada nunha cultura moi tecnificada, con elementos moi críticos, pero tamén con aspectos moi positivos de liberación. De alguna maneira, somos cultura, somos tecnoloxía, somos ordenadores, somos pantallas. Ou, e agora vos vou a poñer, non me resisto a terminar esta lección, unha visión un pouco post-apocalíptica, distópica, dunha película de 1999 que se titulaba Matrix, donde un dos protagonistas da película nos dice que nós, os seres humanos, somos o virus do planeta. Por un xeito, o COVID-19, que nos obliga a nós a levar máscara para poder sobrevivir a partir de agora, nos está afirmando, ensinando que os seres humanos somos realmente o virus do planeta, ou non. Quisiera compartir una revelación que he tenido desde que estoy aquí. Esta me sobrevino cuando intenté clasificar su especie. Verá, me di cuenta de que en realidad no son mamíferos. Todos los mamíferos de este planeta desarrollan instintivamente un lógico equilibrio con el hábitat natural que les rodea, pero los humanos no lo hacen. Se trasladan a una zona y se multiplican.
y siguen multiplicándose hasta que todos los recursos naturales se agotan. Así que el único modo de sobrevivir es extendiéndose hasta otra zona. Existe otro organismo en este planeta que sigue el mismo patrón. ¿Sabe cuál es? Un virus. Los humanos son una enfermedad. Son el cáncer de este planeta, son una plaga. Y nosotros somos la única cura. Bueno, bromas aparte, seamos ou non o virus do planeta, ou o virus nos mate a todos nós, o que temos visto ao longo de todo este curso é un análisis do concepto de cultura. A cultura se opón á natureza. De un xeito, os seres humanos somos seres biolóxicos que por evolución creamos o que se chama culturas como formas de educarnos, de civilizarnos frente aos animais que serían moito máis cercanos á natureza. A cultura é un artefacto, un produto das sociedades, pero elementos da propia cultura nos convirten en enemigos de nós mesmos con esta creación. Ao longo da asignatura estivemos vendo, ao longo do curso estivemos vendo como o concepto de cultura necesita ser criticado. Marx, a escola crítica, Gramsci, Freud, todos os autores que estivemos vendo o que aportan é unha crítica a ese produto social que é a cultura, ese produto de evolución que é a cultura. A resposta a todas as interrogantes que estivemos vendo ao longo do curso non é sincera, nin está pechada, está aberta, como todos os elementos máis interesantes da especie humana, da filosofía. Por lo tanto, quizáis a pregunta que teríamos que formularnos eu non a podo contestar, nin vos a podes contestar. O que estivemos vendo foron as ferramentas coas que poder iniciar unha contestación no futuro. Si que temos futuro.